Prestade atención á música. E logo se vai empezar o receando, vale? A ver, pechamos os ollos en silencio. Todos, todas en Ainhoas. Pechamos os ollos. Ahora vai empezar a obra de teatro. Poñede moita atención. Ai, Pillín, Pillín! Toma desa, marquesa! Ei, vamos co teatro. Ai, sí, bo día, nenos. E nenas. Benvidos ao teatro. Preparados pa diversión? Sí. Entre escena o grupo de teatro escolar que vai representar unha obra fabulosa, fantástica, magnífica, terrorífica. Histórica, histérica. Deixa que vexan e escoiten a función. Certo, comezamos viaxando no tempo, hai millóns de anos, na prehistoria. Sabedes como vivían na prehistoria os homes? E as mulleres. Comían froitos, cazaban animais, cazaban osos, tigres. E tigras, panteras, gorilas. E gorilos e gorilas. Cazaban grilos. Gorilos, monos, chimpancés. E mandrilas, chimpancés, dinosaurios, hipopótamas. Basta, basta. Basta ti, basta ti. Digo que xa vale. Que comeza a función. Pasa a función. Pasa a función. Ai, funciona, funciona. Para tolear, olé. Oh, España, eu vou visitar Santiago de Compostela, que maravilla! Santiago de Compostela ignoranta. Santiago de Compostela ignoranta. Eso, Santiago de Compostela, preciosa capital. Compostela. Construímos a muralla pequeniña, 9000 quilómetros de muralla pequeniña. Muralla pequeniña? Si, de aquí a Pequín, pequeniña. China pasará a historia. A historia da pedra. Toda a muralla feita con bloques de pedra. Wei Hao, Samurai Dianjin. Pero que di ese chalao? Está pirao. A mí como se fala en chino. Arre, falades galego. Que demos facedes na China? Somos emigrantes, como os de antes, pero máis que excursionistas, somos turistas. Buscando traballo, que me paguen un raio. Queredes traballar na muralla? E gánanse moitos cartos, que de crisis xa estamos fartos. Nin se che ocurra, non sexas burra. Ese traballo é aberrante, non hai quen o aguante, unha muralla xigante. Veña, veña, a traballar, esclavos. Pero a ese que... A onde? Os galegos somos humanos, non esclavos. Menos emigrantes e máis estudantes. Silencio todo o mundo, faraó que está meditabundo. Silencio definitivo, faraón está pensativo. Silencio en Exipto, maldito. Silencio en Exipto enteiro, tamén en Celeiro. Ai, sacerdote Ramsés que tes, que tempo tan aburrido, sempre na beira do río Nilo. Aquí non hai ambiente, momias, cocodrilos, escravos obedientes. Esta vida non aguanto, Cleopatra, vou canso, moi canso. Tes razón, Tutankamón, que vida máis escrava de faraón. Menos mal que nos acompañan os deuses. Anubis, Ra, Amón-Ra, Ramón, o noso querido fillo, aínda que pareza unha momia. Mamá. Mamá Ai, carai, parecerache guai darlle co pai pai ao faraón Tutankamón. Antón. Mamá. É por culpa de Ramsés que tes, que me mareas. Faraón precisa diversión, encántalle os idiotas, que pasen as escravas pelotas. Escravas, bolicón, digo faraón, naceron para traballar, non para amar. A modo pedorro, saca das teus pés, Ramsés que tes. Ai, meu cu. Cuchi, cuchi, cari, corazón. Cuchi, cuchi, cari, faraón. Cari, cari, imos de safari. Ou prefires as pirámides Tutankamón, barrigón? Ai, como corre o tempo. Hora de zoscar os escravos vagos. Soldado Sinué! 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 Se non oe, vai oír. Ama Cleopatra. Ama Cleopatra. Zóscalle duros os escravos no lumbago. Cleopatra está exiliada. Algo ni máis. Menos mal que o meu móvil podo viajar ao pasado. Pasádesvos un cacho lobo, salvaxes. Ai, vai. No futuro xa non habrá máis escravos. A liberdade é un dereito humano, non máis pirámides. Mira, os nenos e nenas felices. Mira, os nenos felices, as nenas contentas. Aquela distraída, aquel co dedo no fuciño. Pregúntalles, como queren ser? Libres ou escravos? Libre! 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 Que yo! Nenos e nenas, queredes ser escravos ou libres? Libre! E que fago agora con esta tralla? Un minuto, bruto! Que traga, tralla, canalla! Silencio, fala faraón. Calla, canalla. Mamá, Silencio, fala faraón. Declaro prohibida a escravitude. No futuro, todo o mundo será libre. Viva Faraón Cansón! Viva! Viva! Fora Faraón Sabusón! Fora! Fora! Somos libres! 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 Pareces a moitas veces Hello Kitty. Son Atenea, a deusa da cultura. Quedamos a iso da Atena 00. Un anuncio de cervexa sen alcohol. O deus dos deuses, Zeus, declara inaugurados os primeiros Xogos Olímpicos, Atena 00. Ai, Deus, en que deu Zeus? Nunca tal se veu facer deporte este amigo meu. Pero comecemos coa primeira proba de arte. Na cultura grega falla no seu dibuxo, así que non temos bos pintores. Chama Cochía. Atenea que me mareas, pasa a segunda proba que mola nos cola. Ala veña, a darlle ao lápiz. Tema libre para un debuxo fermoso, ingenioso, fabuloso, todopoderoso. Convocamos a facer un dibuxo con premio para o mellor dibuxante ou dibuxanta. Atenea. A ver, os convidados no seu posto de convite, digo, de combate. Xa vou dar o pistoletazo de saída. Por Deus, Zeus, iso é unha trola. Aínda non se inventou a pistola. Pois vou dar o flechazo de saída. Preparados? Tontos? Eh? Digo listos? Ah. Xa! Chate! Ai! Toma! Primeira, primeira! Campeona esa cabezona, un aplauso. Agora imos coñecer quen gaña o concurso de pintura. Despois dos deportistas, pista para os artistas finalistas. Campeón. Campeón. Campeona Arrea. Aquí hai combate, empate no combate. Premio para os tres cursos. Eu tamén vou facer. Teño unha fame que me mata, Cleopatra. Ai, miña madriña, fame asesina, canina. Estás a dieta, idiota. Digo, señor emperador, ai, amor. Quero un restaurante abundante, comer bonito, bonito, bacallao no Louzao. Aínda non existen. Mangado. Faltan 2000 anos para tales restaurantes. Non aguantarei tanto tempo sen probar alimento. Estás a dieta, idiota. Digo, señor emperador, etcétera. Déixame comer só unha pata de pito, unha zanca de cabrito frito. Que mala pata, a comida barata mata. Ademais, estás a dieta, idiota. Digo, señor emperador, ai, amor. Son o César de Roma, que non é broma. Comerei chocolate aunque me mate. Pero con esa barriga brutal, como vas a ir no telexornal? Fatal. A ver, hora de comer e beber. Jo, va, esclavas, teño fame brava, devoro unha cabra. Co, digo, faraón, de bolo de Manolo, o tolo. E despois devora este veneno heleno, digo, morcilla en papilla, papa, papanaca. Ave César! Aí vai. Ave César. Ave César. Ave César, ave César, ave César. A ver que queredes. Ave César, morituri te saluta. Gladiator Brutus Maximus. Gladiator Corpus Fortissimus. Gladiator de campeonato. Gladiator gañador. Ai. Rematar esta obra de teatro. Ai, sí. Para rematar a nosa obra de teatro, a obra vai ser o futuro. E o futuro sodes vós. A ver como actuades. E vámonos animarmos con noso aplauso.